Uns 182 corredores participaron onte domingo no Trail da Ponte en Portodosón. A proba, a primeira das tres das que consta este ano o circuito Trail Series Arousa-Neo, desenvolveuse polas parroquias de Xuño, Queiruga e Caamaño, por espazos de gran valor paisaxístico e patrimonial. O trail dividiuse en dous trazados, un longo de 21 km e outro curto de 15. Na primeira das probas, os gañadores absolutos foron, en homes, Daniel Paz, do Club Deportivo Brión, cun tempo de 1 hora 53 minutos e 38 segundos. En mulleres, a vencedora foi Rebeca Mariño, da Sociedade Deportiva Barbantia Roda, que parou o crono en 2 horas 15 minutos e 1 segundos. En canto ao trail curto, os gañadores foron Sergio Requejo e Lucía Peón, os dous do atletismo arenteiro. As próximas citas do circuito serán o Trail de Outes o 17 de marzo e o Trail de San Isidro, na Pobra, o día 26 de maio. As persoas interesadas en participar en estas dúas probas aínda están a tempo de poder facelo a través da web trailseries.ran ou arousa.com.